Ola, chavales e chavalas, se vamos a facer uns tiros. Como chove fora, pois a ver a que disparar aquí dentro. Que bueno, aquí detrás da madeira esta hai un cuadro, xa lle rompín os cristais. Os perdegóns que atravesaron o couso. Así que nada, vamos facer 3 tiros cos Gamo Competition e outros 3 cos Gamo estes, os machos de cabeza plana. Son 2 e 2 e estes máis pequenos. A ver que pasa. Vamos mellor a probar primeiro os outros balíns e despois xa miramos todos os resultados. E agora vamos mirar os resultados. E agora vamos primeiro a ver os resultados e agora probamos cos match. Bueno, este foi o primeiro, este é o Competition, este tamén foi o Competition e este foi o Competition. Bueno, ningún deu no blanco. E despois estes dous son os match e este tamén. Se vos fijades, os match, o burato que fai é máis perfecto, máis limpio, porque o balín ese ten máis masa, pero menos preciso. Agora non sei se me vai ver ben, pero vou disparar, vou gravar disparándome. Un momento que me coloco ben. Vou disparar un Competition e un match. A diana pequena. Hostia, creo que non lle din. Bueno, pois ahora o match. Creo que non lle din a ningunha das dúas. Un tiro foi aquí, este de aquí e outro foi aquí. Deu fora. Bueno, pois isto é todo por hoxe. Hala, adiós chavales, chavalas.